A incorporación de cara ao próximo curso dun neno con diversidade funcional motivou a axilización do proxecto de mellora da accesibilidade no CEIP Santa Irene. As obras, que se están a acometer con cargo a unha axuda autonómica de 33.000 euros, permitirán o acceso en cadeira de rodas a todas as dependencias do centro. Estase a habilitar tamén un baño adaptado dotado cun elevador e unha padiola. Pois se adapta toda a estructura do centro educativo pois para darlle facilidade a esa mobilidade que poida facer pois unha vida totalmente normal, onde se fai unha serie de actuacións pois no baño, se lle dá accesibilidade a través de distintas rampas aos distintos espacios do centro educativo, ás aulas, á biblioteca e incluso pois ao propio pabellón polideportivo para que poida pois percorrer pois todo o centro e poida ser usuario igual que os outros nenos de todas as instalacións do centro. O alcalde de Porto do Son, que acompañou o delegado na súa visita, quixo agradecerlle a colaboración en nome dos pais do alumno. Sinalou ademais que o centro quedará perfectamente adaptado de cara á incorporación de máis nenos con mobilidade reducida. Tan pronto nos puxemos en contacto ca delegación, pois puxose manos á obra, con inversión de 33.000 euros, o que dixo que se iba a facer xo dixo o delegado moi agradecido porque xa no nombre dos pais, porque este é unha discapacidade, ten unha atrofia muscular, é verdad que non é un tema de agora, é un tema que xa vai durar prácticamente toda a vida do neno, non? Entonces, ademais, aí nos baños xa se leva contemplado tamén un elevador, porque, claro, como decían tamén os profesores, é un neno grande de 3 anos, pero vai crecer, vai coñendo peso, é verdad que ven pensado xa de cara tamén a todos, o tempo que bote aquí a camilla, todo o tempo que bote aquí no colexio, non? Os traballos avanzan a bo ritmo, polo que estarán rematados antes do comezo do curso escolar.